territorio dunha área como a de deportes, que aparte de todo o positivo que ten o deporte en sí, na formación, nos ámbitos saludables, que é un motor económico, non? Sirve para dinamizar algúns proxectos, para xenerar economía. Bueno, pues o Clube Deportivo Lugo, cando xoga na casa, pues todo o que move ao rededor en hostelería, pero tamén para darnos a coñecer, non? Nos temos un territorio espectacular, podemos falar de Río Torto, de Lugo Cidade, da Ribeira Sacra, a nosa provincia é espectacular, a Mariña, e o deporte tamén sirve para mostrarnos o mundo e servir de promoción turística tamén, non? Esos clubes como o Clube Deportivo Lugo que consiguen, bueno, ter unha promoción máis alá e unha repercusión mediática, pois son un motor económico e un motor de promoción turística tamén, do que nós tamén queremos que se aproveite o deporte para potenciar esos valores. Somos a imaxe de moitos rapaces, ese reflexo que teñen moitos rapaces de querer conseguir chegar a ser deportistas, a querer chegar a un certo nivel, non? Entonces, eu penso que tanto fora do campo como é a nosa tarea de xogar neste caso o fútbol, pois hai que dar un exemplo, pois neste caso de ser persoas responsables, persoas humildes sobre todo, que para min é fundamental, dar pois un exemplo, non? Que é o que neste caso os rapaces pois se miran todos os días. Entonces o club e nós, o principal é dar esa boa imaxe para que os nenos, cando veñan ao campo, cando nos ven pola tele, neste caso, pois se sintan reflexados e teñan ese exemplo. Si, ben, falábamos un pouco na anterior pregunta deso, non? Eu creo que o deporte xenera ese vínculo de pertenencia como moi poucas outras cousas, víamoslo ahora tamén, como comentábamos con Andrés, con unha veciña de Río Torto, como eso tamén é un orgullo para calquer veciño, non? Calquer deportista que chega, pois os veciños viven como un éxito propio e pasa a nivel clubes tamén, non? Os éxitos do Clube Deportivo Lugo pois son os éxitos da cidade e de toda a provincia e eso, como falábamos antes, bueno, xenera por unha primeira parte orgullo, que tamén é moi importante, non? Orgullo de ser dun sitio e de territorio, e xenera, como falábamos na anterior pregunta, pois tamén actividade económica e tamén mostrarnos o mundo con orgullo e con todos esos valores positivos que temos. Por lo tanto, para nos ese vínculo que hai no deporte e esa sensación de pertenencia, non? Ese falar dos nosos, pois se xenera esa sinerxia tan positiva para a economía incluso. A verdad, había que intentar promover que xente nova como a nós se sentira identificada co club, se sentira identificada ca súa cidade, para que así promover un ambiente pois sano, que se disfrutara máis pois dunha categoría como agora neste caso é Primeira Ref, darlle ese valor que ten que un club dunha cidade como Lugo poida estar nunha categoría así. O deporte é estratégico para esta institución e eso está claro. A eso súmase tamén, bueno, unha época dourada do deporte lucense, porque, bueno, eso non só a veces é cuestión de inversión ou de bo traballo por parte dos clubes, senón, bueno, hai outros factores así menos controlables que se xuntan, bueno, pues para que haxa moitos equipos en primeira e segunda categoría estatal e ademais acadando grandes éxitos, ou, bueno, esos son factores que non sempre se van a alinear, pero que está claro que hai que seguir traballando nesta boa dirección, non? E como dende unha provincia tan pequeniña como falábamos, como podemos ser a envexa de outros moitos, porque a veces mirarnos con envexa, non? E a veces eso tamén ten que facer que nos valoremos esta situación, non? Falaba antes tamén Andrés, que a veces non somos conscientes da dificultade e o difícil que é acadar certas metas e casi que nos acostumamos e as damos por feitas, pero para nós é estratégico seguir invertindo no deporte cada vez máis, mellorando instalacións para manter todo o que se poida esta idade dourada do deporte lucense que o gallá dure moitísimos anos. Eu penso que sí, eu penso que con ganas e con ilusión, sobre todo, pódese conseguir calquera cousa. Eu penso que neste caso as estruturas
están ben, temos todo o que necesitamos, de nada, non nos podemos queixar nese aspecto de nada, porque dannos todo o que poden para poder desempeñar o que nos gusta. Entonces, eu creo que tanto todas estas generacións que vimos por atrás, pois principalmente temos que con humildade e con moitas ganas traballar pois para acadar estes éxitos deportivos e seguir crecendo para conseguir que Lugo siga e poida disfrutar moito tempo pois do deporte nas máximas categorías.